Ben, ten a palabra agora Xosé Manuel López Vilariño. Sí, en primeiro lugar, eu quería agradecer ao Consello da Cultura Galega. Para mí é unha honra estar aquí a falar con todos vos, porque vindo do ámbito da ciencia, moitas veces non se considera a ciencia como cultura, e para mí é unha honra poder falar aquí e poder tratar un tema como é a biotecnoloxía, que a mí gustame tanto, non? Eh, Eu veño a falar hoy aquí, sobre todo, calvez podemos decir que empezou a biotecnoloxía en Galicia e como estamos agora, 100 anos despois, non? Como avanzou, estamos nun bon momento. Tamén parece que actualmente moita xente fala da biotecnoloxía, hai moitas noticias ao redor desta tecnoloxía, e non é casualidade, non? A realidade é que neste momento, actualmente, a biotecnoloxía en Galicia é unha posibilidade industrial de gran importancia para as próximas décadas. Non só en Galicia, en realidade podemos decir que é así en toda Europa, non? Comentabas antes que Estrella Galicia e José Rivera, a compañía onde eu traballo, onde sou responsable de I+D, é posiblemente a primeira empresa de biotecnoloxía de Galicia. En realidade, a nivel mundial, pódese decir que a fabricación do pan foi o primeiro proceso industrial e tamén é un proceso biotecnolóxico fai 12.000 anos. Despois veu a cerveza, máis ou menos 10.000 anos antes, e despois vino o viño, máis ou menos 8.500 anos dende estas datas. Cal é a diferencia? Que antes non sabía o que pasaba, en realidade. A xente que traballaban nestes procesos industriais daquela época, o que tenían era unha experiencia acumulada de que, repetindo un proceso, obtenían un producto, non? No noso caso, a cerveza. A partir do século XVIII, máis ou menos, a mediados do século XIX, empezou a entenderse que é o que pasaba aí, aislando microorganismos. E xa no século XX foi cando a biotecnoloxía empezou a crecer. Cal é o problema que tivo a biotecnoloxía durante todas estas décadas? Que é moi complicado de entender o que pasa aí. A realidade é que para o común das persoas, para a xente corrente, é moi difícil de entender que unha molécula que entra na célula lígase a un determinado orgánulo que está dentro do núcleo. É moi difícil. E eso conleva unha problemática, que normalmente os inversores, a xente que quere invertir en nova industria, en novos procesos industriais, gustalle saber onde pon o diñeiro. E se non entendes nada do que está pasando aí, é moi difícil que a xente invirta. E por eso, en realidade, durante moitas décadas, a biotecnoloxía, salvo honrosas excepcións, como nos estaba a contar Bea, que Celtia xa naceu en Galicia moitos anos atrás, é moi difícil apoiar aquelas industrias nas que hai un gran descoñecemento alrededor do que pasa. Eso ahora está cambiando. De feito, no informe do futuro da economía europea e no informe de competitividade que fixeron fai 2 anos Enrico Letta e Draghi, establecían 4 pilares básicos para o que é o futuro da industria en Europa. E destacaba a biotecnoloxía como un deles, non? Non é unha casualidade. O motivo principal é que agora mesmo hai diferentes técnicas que durante moitísimos anos eran dun coste moi elevado e que soamente se podían aplicar no ámbito da biomedicina porque os medicamentos teñen un valor engadido suficiente como para poder permitirse traballar nestas tecnoloxías, hoxe en día han abaratado moito os seus prezos. Polo que é doado que outra tipoloxía de compañías, outra tipoloxía de empresas podan utilizar estas ferramentas biotecnolóxicas para novos desenvolvementos. Estamos a falar, por exemplo, como comentábamos antes, da industria da sostenibilidade, da industria medioambiental, da industria alimentaria, da industria do mar. Entón, ese abanico de posibilidades
abre novas oportunidades para diferentes rexións. E aquí é donde a biotecnoloxía en Galicia pode pasar a ser algo moi importante nas próximas décadas. Agora mesmo, xa nos últimos 5 anos, e aquí hai que decir que se algo tivo bon a pandemia, foi que deu a coñecer o que é a biotecnoloxía. Pasamos de ser completamente descoñecidos a que en un ano todo o mundo sabía o que era un PCR. O sea, cando nadie ouvira falar deso antes, non? Ou das vacunas de ADN. Dous procesos moi complexos, pero que pasaron a formar parte do linguaxe común da xente. Eso facilitou que, de pronto, surdiu un certo interese, non? Nestos 5 últimos anos, Galicia está a crear, é a comunidade en España, que ocupa a segunda ou a terceira posición, dependendo do ano, despois de Cataluña. Cataluña sempre é a primeira, ali a industria farmacéutica xa ten unha gran historia e é moi potente, e a continuación normalmente está Galicia, Valencia, País Vasco. E Galicia está sempre, durante estes últimos anos, na segunda ou na terceira posición. Algo que por estrutura económica, tamaño poboacional ou capacidade non nos corresponde. O sea, porque nos, teóricamente non poderíamos estar a loitar con comunidades como Madrid ou como o País Vasco, ¿no? Pero aí estamos. E aquí entra a miña opinión. E é que eu creo que realmente nós temos moitas posibilidades neste sector. Por qué? Porque, como estaba a decir, agora mesmo as ferramentas de biotecnoloxía podense aplicar a novos campos. Galicia, de fai moitos anos, xa ten gañado o que os produtos de aquí considérase de calidade, sobre todo no sector alimentario. Todo o mundo recoñece que nós temos o mellor peixe, moi boa carne, mellor marisco, produtos da horta, pero ora de pronto a industria alimentaria vaise transformar. Por qué? Con estas herramientas biotecnolóxicas somos capaces de realizar procesos de fermentación dirixida, porque ora sí que xa sabemos o que está a pasar aí, colo cal xa non é probar aleatoriamente que ocorre ao cabo dun tempo, non, nosotros xa podemos traballar con microorganismos pensados cunha finalidade. Entonces, por que non vamos a ter a mellor comunidade coa nova alimentación que surda nos próximos anos? E aí estamos a traballar moitas empresas. Por suposto, tamén tenemos empresas do ámbito da biomedicina, como podan ser Cendal, como poda ser Lonza, grandes empresas que son un reflexo do que é o coñecemento, o talento que surde das universidades galegas. Estamos a hablar de, como comentaba Bea, unha empresa de referencia na fabricación de vacunas a nivel europeo, e Lonza, por exemplo, hai unha cousa que casi nadie sabe, que é o maior fabricante de anticuerpos monoclonales no mundo, que é un dos tratamentos para unhas tipoloxías de cáncer, no? O temos aí en Porriño, e prácticamente ninguén sabe a importancia destas dúas compañías, no? Pero é necesario moito capital para poder traballar con empresas deste estilo, pero todas estas startups, estas empresas pequenas que están a sair, o que utilizan é a biotecnoloxía para aspectos máis, non sei se dicir doados, pero sí máis asequibles. Agora é posible e están surdindo. Cal é a clave aquí? Xerar un ecosistema. Porque unha empresa pequena que vende Galicia, que seguimos sendo unha rexión periférica dentro de Europa, non é fácil facer mercado. E iso, nun momento dado, varias persoas, que al final, detrás das empresas hai persoas, deronse conta e decidíronse agrupar, creando o clúster de biotecnoloxía. E deronse conta de que este sector é moi complicado, é moi difícil o que facemos, e só non vas a ningún lado. Entón, empezaron a traballar dunha maneira que non é habitual nas empresas, porque hai unha colaboración enorme. Calquera que ven a nostros actos quédase sorprendido da colaboración, da capacidade de comunicación de todo o mundo, da camaradería que hai, porque detrás de unha empresa que fai negocio fora, automáticamente chama a outros compañeiros e di: oye, ven conmigo que te presento que eu entrei así.
Entonces, isto non é normal, porque todo o mundo ve a competitividade de outras empresas. Sin embargo, nosotros no noso ecosistema de biotecnoloxía o estamos a conseguir. Eu creo que esa é unha das claves que nos está permitindo desenvolvernos dunha maneira que, ao mellor, polo diñeiro, por os capitais que hai, non debería de ser así. É todo maravilloso? Non. É moi maravilloso se o comparamos con determinados ecosistemas, porque estamos crecendo máis. Pero a mí gústame compararme con Harvard, gústame compararme con Londres, co entorno de Copenhague ou con Suíza. E estamos moi lonxe desos sectores, non? Posiblemente non os alcancemos nunca. Hai que ser realistas. Quedar nunha segunda posición a nivel mundial al final somos Galicia, tampouco somos California, ni vamos a tener ese capital. Pero quedar nunha segunda posición detrás destos ecosistemas que son pioneiros e que son líderes mundiais estaría moi bien. Cal é a clave? Cal é a necesidade que agora mesmo existe para dar ese pequeño salto que ahora mismo estamos empezando a detectar? Porque xa tenemos ecosistema, hace uns anos non había tantas ideas boas, o agora sí que as hai, porque a colaboración entre a universidade e as empresas o que acaba facilitando é que as ideas surdan dunha maneira máis aterrizada, xa non falamos de investigación básica, estamos falando de investigación que pode redundar en patentes, en proxectos industriais de moito interese, agora falta capital. Este sector é moi demandante de capital de inversión. E como decía, é difícil que a xente poña capital en algo que non entende. Entonces, aí tamén é algo en no que estamos a traballar como clúster, que é a transmitir as oportunidades que ofrece o sector para que o capital que existe, tanto en Galicia como en España, aposte por as nosas empresas. Precisamente en 2 días, o sea, temos en Vigo unha presentación do que chamamos o Bioinvestor, os Bioinvestor Days, nos que traemos a máis de 25 fondos de inversión en empresas de capital riesgo para presentarlles os proxectos que hemos identificado neste último ano, que algúns son ideas de grupos de investigación universitarios e que teñen a potencialidade de crear empresas, e outras son empresas que xa arrancaron e tras uns anos obtiveron bons resultados e agora queren pegar un salto, non? Entón, este é un dos traballos que facemos para poder presentar a estas empresas ao capital para conseguir atraer estos inversores. Onte mesmo firmábamos, comentabas, señor Díaz Fierros, que tiñamos agora mesmo moitos socios, temos máis de 140, pero onte mesmo, por exemplo, asinei a incorporación do último socio. E o último socio é o clúster de biotecnoloxía de Carolina do Norte, de Estados Unidos. Onte mesmo firmamos aquí en Santiago este acordo de colaboración. Por qué? Porque realmente sí que estamos conseguindo atraer determinado interese, non polo que somos actualmente, porque actualmente en Galicia o sector da madeira é máis grande que nós, o da construción, o da pesca, o da automoción, hai moitos sectores que son máis grandes que nós. Pero sí que é certo que a proxección que ofrece a biotecnoloxía en Galicia é moi elevada. E ademais, respecto a outros proxectos e a outra tipoloxía de industrias, eu creo que a biotecnoloxía é a típica industria que todo o mundo quere ter ao lado da súa casa. Que concello non quere ter unha fábrica de vacunas que pode salvar a vida das mascotas, do gando ou das persoas nun momento dado? Son tecnoloxías limpas, que as persoas que son contratadas aí son persoas de alto coñecemento, de postos de traballo de alto valor engadido, con moita resiliencia. Iso é o que quere todo o mundo. É a aposta que quere toda a administración pública. Entonces, non é fácil, eu creo que estamos nun moi bo momento, con un pouco de apoio que estamos a traballar para acadalo, non é que estemos sentados nunha silla esperando a que veña, sino que estamos traballando para que ese apoio veña. Eu creo que nas próximas décadas
podemos falar de que Galicia pode ser unha referencia a nivel europeo en cuanto a algúns aspectos da biotecnoloxía. Irémonos especializando. Suiza tendrá as súas especialidades, o entorno de Londres terá as súas especialidades, e posiblemente aquí en Galicia teremos as nosas nas que seamos fortes e podamos ser unha referencia europea, que eu creo que é un dos obxectivos, e todos os que amamos a cultura, o coñecemento e que valoramos os estudios, eu creo que é a tipoloxía de industrias que queremos que se desenvolvan na nosa terra, non? Entón, en certo modo, estamos un pouco igual que na época de Calvet, non? Hai que ir fora a por determinadas cousas, pero determinadas persoas traballando duro na terra poden conseguir que se acaden proxectos que de outra maneira serían imposibles, non? Entón, somos moi optimistas, pero fai falta moito traballo. Direi.